ten. Dese pau de metal que ten aí, a ver. Hola, que ben só birimbau. Pero bueno, gardo birimbau que eu quero contar outro conto. Porque... se o fol está pechadiño e non cumpre a súa misión, que é soprar moi moi forte, o acordeón non fai música. Mirade, por máis que eles aprete os seus botonciños e as súas teclas, como o fol está pechado e non está soprando forte, o acordeón non